Modificación se procede dos estatutos do Padroado Beiramar. A proposta da modificación dos estatutos do Padroado Municipal Beiramar é, de conformidade co previsto no Regulamento Orgánico Municipal, procede a rectificación do artigo 33 dos estatutos do Patronato Beiramar, equiparando o importe das asistencias da Xunta de Goberno do Patronato do Presidente cos importes a percibir polos restantes membros deste órgano colexiado. Según a redacción do artigo 33, o réxime económico dos membros do Padroado di: os concelleiros que formen parte da Xunta de Goberno do Padroado Beiramar, xa cesa ou non son ou da súa condición de vocais ou presidente, percibirán a cantidade de 24,79 céntimos de euro por cada asistencia a Xunta de Goberno, tribunais, órganos de contratación e demais órganos colexiados en concepto de dietas. Todos os ingresos que perciban os concelleiros serán netos. A retribución dos membros da Xunta de Goberno do Padroado poderán ser revisadas polo Pleno da Corporación ao comenzo de cada ano a proposta da Alcaldía. En consecuencia, propónse ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación dos estatutos do Padroado Municipal Beiramar. E segundo, sometelo á información pública para un prazo de 30 días hábiles a contar desde a seguinte e da inserción do presente anuncio no boletín oficial da provincia, para os efectos de que polos interesados se poidan presentar as reclamacións que coincidan oportunas. No caso de que non se presente ninguna reclamación ou sugerencia, entenderse definitivamente adoptado o acordo. Neste punto, se é conocido por todos que nas comisións informativas do Padroado, e paso a palabra do máis grupo, estábase cumprindo unha ilegalidade. E iso supón que os demais concelleiros que asistían dos outros grupos políticos cobraron 24 euros. E o presidente do Padroado pois cobraba 300 euros. E iso é un informe de intervención, a informe de secretaría, que era irregular. Nós o que facemos con esta modificación non é un capricho, é simplemente cumprir coa lei. Cumplir coa lei e ao mesmo tempo aforrar aos veciños de Moaña máis de 20.000 euros ao ano. Creo aproximadamente, se non me equivoco, 20.000 euros, creo que nos 4 anos. Isto quere decir que esta modificación que se fai aquí, é para cumprir coa lei, porque se estaba cometendo unha irregularidade. E iso, se queredes ler os informes, querelos aí, e máis informes de secretaría. Pasamos a palabra a continuación. Bueno, ilegalidade si a hubo, porque a palabra así un pouco forte, foi a que instalou o Partido Popular cando no momento en que un presidente, o que non vou citar porque non está aquí, instalou un cobro por dietas, gastara ou non gastara, por dietas das antiguas 100.000 pesetas que posteriormente se transformaron en dietas por asistencia. Es así, porque hai actas que así dan fe, es así. En toda a solución está a ilegalidade, aí se hai, por asistir á Xunta de Goberno do Padronato Beiramar. Quixera que me aclarara onde está a ilegalidade, se a hubo, en que un secretario dé a fe en acta de que se asiste a unhas comisións, a unhas xuntas de goberno, que son o resultado do traballo de todo o mes para percibir unhas dietas. E, en segundo lugar, se adiantamos que vamos a absternos, porque van ustedes, entendo que a aprobar un punto que entra en colisión, e o mellor secretario algo ten que dicir ao respecto, con un artigo do Regulamento Orgánico Municipal que sigue en vigor. Sí, moi brevemente, vamos a ver, o BNG vai votar en contra, porque ademais vai presentar alegacións, non tanto polo regime económico, que non nos preocupa, e xa lle dixen na reunión temas de portavoces que o BNG, ao contrario que vostede, cousa que nos asombra a todos, estas son as discusións amoallesas.
sí que parece interesado en facer cabalo de batalla este asunto, non pola cuestión económica, ainda que penso que podría ter outro tratamento, pero sempre que se consensuara, senón fundamentalmente porque non se fixou outra cousa un pouco máis importante, que é que forma vostede unha xunta de goberno do Padroado con 4 membros. Ata agora, as xuntas de goberno do Padroado estiveron formadas por 5 ou 7 membros polos grupos políticos que había nesta corporación. Agora pasa a formar unha xunta de goberno con 4 membros. O presidente do Partido Popular, un representante do Partido Popular, un representante do BNG e un representante do PSOE. A xunta de goberno do Padroado é un órgano colexiado. E vostede, de acordo con a parte da lei, pero contradicindo o espírito de outra, podrá chegar a formar ese órgano colexiado, reunirlo, tomar decisións, simplemente con 2 membros. Con 2 membros. De maneira que os outros grupos políticos poden quedar tranquilamente fora, que non pasa nada. Entón, simplemente por esa situación práctica que se pode crear, se pode producir, o regulamento do Padroado ten que ser modificado en outros aspectos. Nos votaremos en contra, como de todos aqueles puntos os que presentaremos reclamacións. Tamén comparto o que dixo o portavoz do PSOE, advirtolle que calquera modificación, desde o noso punto de vista, dado que non foi modificado o ROM, é plenamente nula. Cuanto a las primas por asistencia a las comisiones del patronato, anteriormente, en la anterior legislatura, se pasaba de cobrar 300 euros, con un mínimo de 2 eran 600 euros al mes. Se pasará con el gobierno del Partido Popular a cobrar el concejal que asista a dicha comisión de patronato 24,79 euros cada uno. Sin distinciones. Todos los concejales son iguales, por tanto cobrarán todos iguales. Se pasa de una comisión informativa del patronato del bloque, en su momento, de 7.200 euros cada año a 594,96 euros, que serían esta legislatura. Que corrixe iso. Por favor, non interrumpa, señor Millán, non interrumpa. Por favor, terá usted el turno de palabra, señor Millán. Por favor, señor Millán. Comisiones informativas Por favor, del señor patronato, Millán. del gobierno, del bloque y del PSOE, que pasarán de 7.200 euros cada año a 594,96 euros al año, con el Partido Popular. Eu tamén quero que corrixa unha palabra que ten moito que decir. Dixo usted que como mínimo cada mes cobraba Arturo González 500 euros, pídolle que poña como máximo, porque me consta que ningún mes se fixeron máis de 2 comisións, de 2 xuntas de goberno. Por favor, corríxame. En segundo lugar, non quixen repetirlo, pero parece oportuno ahora facelo. Ambicionamos que o presidente do Patronato Beiramar salga do pleno do Concello de Moaña e non sexa unha delegación do alcalde a vida conta da situación de minoría en que se atope. Bien, simplemente aclarar unha cousa. Tedes un informe de intervención e ademais podemos pasar, que creo que os conocedes perfectamente, sentencias dicindo que o que se estaba facendo no Padroado Beiramar era a todas luces ilegal. A todas luces ilegal. Pasamos a votación. Votos a favor das propostas. Votos a favor. Abstencións. Unha abstención. Votos en contra. Pasamos ao quinto punto do orden do día. Inicialmente aprobado a elección. Eleccións, posición pública e, no seu caso, Quinto punto do orden do día, modificación se procede das bases de